Un total de 9 asociacións: Cruz Vermella, Cáritas, Amicos, Agadea, Ámbar, Acreva, Renacer, Arelas e Barbantea serán as beneficiadas este ano do programa de axudas que o Concello de Boiro desenvolve en beneficio das entidades sociais que realizan a súa actividade no municipio en favor das persoas máis vulnerables. Destinaránse preto dos 46.000 euros a este fin, que contribuirán á realización de actividades e accións en favor da comunidade. Unha subvención, uns convenios que nos permiten chegar a todas as parroquias, chegar a todos os usuarios de formas moi diversas. Desde financiar o transporte aos veciños de Boiro para entidades como en Acreva, en Noia, en Amicos ou Ámbar e en Ribeira, facer actividades nos centros de ensino con Arelas en materia contribuir tamén a axudar ás familias con persoas trans ou LGTB, ou tamén chegar a todas as parroquias con Cruz Vermella da man de Cruz Vermella nas actividades de memoria para maiores e axudar aos rapaces máis novos nas actividades socioeducativas e de apoio educativo. Dende o Executivo boirense destacaron tamén o aumento das partidas destinadas a este fin dende a súa chegada ao goberno no ano 2019, na que se levan investidos máis de 250.000 euros. Dende que levamos no goberno levamos máis de 250.000 euros repartidos a entidades sociais a través de subvencións nominativas e cada ano estamos dedicando a política social, a servicios sociales no Concello 2,2 millóns de euros, o que supón un 12% un 12% do propio orzamento municipal, non?